ha de ser que siempre la nostalgia ponga en la despedida un velo de dolor, porque ha de ser pensar que con la ausencia no queda ya en la vida un lugar para el amor. Mirando hacia adelante, verán por donde quiera brotar nuevos amores a nuestro alrededor, pues siempre igual vendrá la primavera, trayendo entre sus flores el néctar del amor. Porque ha de ser pensar que con la ausencia no queda ya en la vida lugar para el amor. Mirando hacia adelante, verán por donde quiera brotar nuevos amores a nuestro alrededor, pues siempre igual vendrá la primavera, trayendo entre sus flores el néctar del amor. Porque ha de ser, porque ha de ser.
Bueno, muy bien. Sí, pero nosotros andamos trabajando, nosotros somos alrededor, e aparecerán todos, en cambio que son moi ben. Pero es algo, Sí, si lo organizas, sí, no, habemos de mirar, sí. Non se preocupe, sí, lo faremos.
Cacharelo, tramou o aparato. Sí. Non, fálame un pouco máis alto, por favor, que non se escoita moi ben. Sí, sí. Ai, hola, Inma, que tal? Mira, si homenaxe a Araujo. Pois, nada, ahora en un par de horas no auditorio. Sí. Pois mira, que queres que se volte de Araujo? Araujo pois foi unha persona polifacética, destacou na faceta musical, non? Pero tamén dentro do ámbito cultural en moitas outras cuestións. É dicir, ele foi, por exemplo, profesor de música, tuvo moitos alumnos de guitarra, formou parte de moitas orquestas, alguna que levaba o seu propio nome. Sí, sí. Máis ou menos a mediados do século pasado, de aí variadas. Sí. Ajá. Bueno, moi ben. Sí, no, además de eso, pues tamén foi creador teatral e incluso actor. Interpretou moitas obras de teatro, participou tamén como cómico, con José Manuel Carballo, efectivamente. Fernando Vincelena, sí, Roberto tamén, claro, sí. En toda a xente daquela época había un dinamismo cultural en Mondoñedo. Foi porteiro de fútbol, sí, no Luarca Club de Fútbol. Bueno. Pois, outro día, efectivamente, falando con Suso da Bahía de Foz, hasta deu clases de ballet, dixo que sí. Home, non sei se era algo continuado ou tal, pero por lo menos en algún momento deu clases de ballet. É de matemática. Sí. Bueno, mira, eu, se non é novidade, espero que o meu Sergio Cacharelo veña por aquí para poder ir ao acto este. Despois, unha vez que volvas a Menchamas, xa te digo, pois, todo o que pasou ali. Vale. Bueno, veña, quedamos así, veña. Pois moitas... pasarle unha voz de Galicia mañá? Sí. Bueno, pois veña. Pois despois a Menchamas xa che conto todo o que pasou no auditorio, vale? Bueno, veña, que me entra xente polo bar, vale? Veña, hasta logo. Chao, Inma, chao, amigo. Que tal? Unha cunca de vino. Pois imos botar logo unha cunca de viño para Arcadio Mon, sí, señor. Vale. Bueno, Arcadio, xa sei a que ves, Xa sei a que ves. Bueno, e sei que tamén ti ves moito que ver en que isto que vai ter lugar no auditorio dentro dun pouco, pois que sexa unha realidade, xuntar a moitos amigos de Araujo e incluso a xente que non o coñeceu en vida, xuntarlos para facer unha homenaxe tan merecida. Pois sí. Como foi a cousa? A cousa foi entre Antonio e eu, pois, xa facía tempo que íamos pensando nesto, porque despois de 5 anos, hasta o amor que tiñamos muita ganas de recordar. E máis, a parte da xente só, porque casi todos os as primeiras memorias de Augusto, porque sempre que era un gran músico, un gran deportista, un gran director de pasar unha gran persona, sobre todo, que se dio junta de ayuntamiento que investigou. Esa é unha coisa máis importante. Bueno, e mire, se quedan un par de horas para empezar. Eu teño aquí no bar, teño algúns amigos que igual, si te animas, que queres cantar unha canción, sí, animas. Bueno, sí, entón xa que tal vas a cantar. eu vou cantar unha precisamente de Manuel Araujo. Sí, e como se titula? Isto é unha primicia, Unha primicia, porque nunca se interpretou ese tema.
quizás se lo interpretar, a mí me pasa o que digo, porque me vou facer un bolero como deixo ver, e que a letra e a música de Manuel Araújo chama así, porque é así. Pois eu encantado de escoitar. Ahora, aquí nos vamos a presentar. Pois moitas gracias. Porque ha de ser que siempre la nostalgia ponga en la despedida un velo de dolor. Porque ha de ser pensar que con la ausencia no quedaría en el mundo lugar para el amor. Mirando hacia adelante, verán por donde quiera brotar nuevos amores a nuestro alrededor. Pues siempre igual vendrá la primavera, trayendo entre sus flores el estar del amor. Porque ha de ser pensar que con la ausencia no quedaría en la vida dolor para el amor. Mirando hacia adelante, verán por donde quiera brotar nuevos amores a nuestro alrededor. Pues siempre igual vendrá la primavera, trayendo entre sus flores el estar del amor. Porque ha de ser, porque ha de ser. Muchas gracias. Muchas gracias en nombre de Manolo Araújo. Gracias. Ahora que terás que ir probar o algo. Pois despois se queres ir tomarlle outra, aquí estamos, como non. Moitas gracias, alcalde. Eso homenaxe ao cronista oficial de Mondoñedo nun acto destas características ten que estar... Van a menos de 2 horas, mira que notas, todo algo nervioso. Pode nervioso a ti, ¿no? Sabes que? É que non sei por onde empezar. A cafetera non funciona. Pois, eu que sei cantando con Bechei, con unha controlada, unha pagada. Vamos a ver. É que non sei por onde empezar, porque este homem fixo de todo. Fixo de todo, claro, músico, futbolista, actor, autor dramático, de todo. Tú que opinas? Por onde é mellor, por onde vai estar máis a xente que Mira, a mí unha curiosidade que teño é que ninguén ao que lle preguntei hasta o momento foi quen lle responderon e penso que ti si vas a ver, porque ti eres un home de letras,
é que posiblemente foi o primeiro Araújo que houve no mundo. Eso pode ser, ves? E non dixo un peixe, non dixo que pero é certo que os araúxos, que a época medieval se fala deles e algúns con moito renome na zona norte de Portugal e sur de Galiza, dos Lobios, de Mendoza, etc. Todas as referencias que hai deles son case sempre tendentes a ese territorio. Pero é que non, por lo menos eu non me atopei, que eu non digo que non é alguén, pero é probable que a familia de Araúxo, o pai, a nai, o irmán e eles, que vieron para aquí por 1937, fose os Araúxo que máis chegaron ao norte de Galicia. Pode ser, e senón, dámoslo por certo, xa está, tampouco pasa. Son os primeiros que chegaron a esta parte do territorio. Bueno, supoño que, bueno, que coñecicho en vida, non? Pero aparte, últimamente, eu sabín outro día no periódico que escribiche moitas cosas sobre él, non? E ten de todo, non? É dicir, no campo musical, cultural, teatro, fútbol, foi empresario, tivo un bar, deu clases de matemáticas, que, como decía Suso, acabo de contar agora aí máis a voz, hasta deu clases de ballet. Sí, me acabamos de contar Alberto de traballo de imprenta social, tamén de muller, é dicir, eu creo que ainda hai moito traballo de investigación que facer ao redor da vida de Araújo. Todo eso é sabido, eu, por idade, non son da época en que ele estaba no seu objetivo musical e tal, pero si o recordo a súa figura. Pero probablemente desas persoas que tiveron tanto eco, tanta forza na cultura popular, fundamentalmente da Marina de Lugo, que a parte occidental. Sí, logo anda, creo que vai ir tamén cantar Sito Sedes. Sito Sedes contou a mí que actuaba nos xardíns de Núñez da Coruña, nos veranos, e que tiñan moitísimo éxito. Triunfaban todos os anos. Que non lle ser fácil, No, claro, porque ademais daquela, pois, na Coruña había unha plana musical moi ampla e con moita calidade. Pero como ben dixito, si nas cidades, como en Vigo ou na Coruña, ou en Compostela, houve grandes orquestas, foi precisamente porque noutras localidades máis pequenas había bandas e orquestas de verbena donde os mellores nutrían a Sinfonía de Vigo, nutrían os satélites, nutrían a Compostela e outras moitas orquestas daquela época, non? Algunhas delas ainda funcionamos. Porque a cultura en xeral e as artes tamén normalmente nacen por imitación. E se ves alguén que ten, digamos, o don ou a virtude de ser capaz, por exemplo, neste caso, de interpretar música e de que a xente lle guste, sempre dixas cosas, sempre. É moi importante que xa... Como futbolista, como iría ganar o ano? Supoño que, bueno, hai moito, sabes, esta xente que anda con fichajes e tal, seguramente. Incluso se rumorea que foi o mesmo que agora está con Cristiano Ronaldo. Pero, tampouco... Eso vale decir, na homenaxe. Esas son as miñas dúdas, por eso estou nervioso. Que non sei se destino, senón, porque claro, logo non me casa xeracionalmente unha cousa coa outra. Pero se fose inteiro, permitiría, xa que sí. Seguro. Bueno, pois, que non sei, haces alguna outra cousa que vai a dicir que sorprenda a xente que este non... Amañares tú. Amañares. Tú tivo unha entrevista por aí, non podías poñer aí unhas notiñas por aí, por baixo. Bueno, eu daría xa, pero, mira, eu recomendo que todo que non sexa cerveza neste bar non o consumas, por coca chalera non é un home moi limpo que se diga, o que sobra das puntas vacía o nela. Se hai algo de auga aí, igual o bote no caldeirín da cafetera, e va ti que roche ben, e non quero que sube. Non quero subir nada, Bueno, pois, bueno, non vayas, nada, díganos despois, claro. Sí, mira unha cosa solo, e sabes que ademais ele foi profesor de música, non? E que aínda moitos dos seus alumnos siguen desarrollando a súa carreira profesional precisamente dentro deste caso. Mira, comentábame uns días esta Carmen Rodríguez Laje, sabes, a de sempre Mondoñedo. Bueno,
que por certo vai estar en Mondoñedo dentro de pouco. Pois que ela foi a Toño Muño, guitarrista, que toca está tocando por aí en varias orquestas, tamén foi alumno dele. E non te lo perdo, non o perdo. Silvia Campos, a cantante que, bueno, junto con Mónica, é unha das voces de referencia foi discípula incluso hombre Silvia, falando da raíña de Viñas de Riga, con su nome corazón. Estás estupenda. Bueno, os meus ollos normalmente din a verdade, normalmente. Silvia, entonces te vas a participar no Homenaxe de Arouca? Sí. Vas a cantar las canciones, sí. Y díxanome que toda sobrinha tamén iba a vir. A mi sobrina vai a nosotros, a recitar unha poesía de Xarabuco para invitada eu nas festas do meu barrio. Como? Esa poesía recita unha pequeña nas festas do meu barrio. E cantaramos a nosa. En números redondos, 20, 30... 15 anos. Bueno, ¿por qué vine por aquí? Somos músicos. Y si quieres amenizarnos, pues, reflexa un poco antes de actuar no homenaje. ¿Apetece? Pues, que preparar, ensayar un poco antes de actuar na homenaxe de Arouca. Sí. Que temas vas cantar na homenaxe? Pois, se queres cantarnos esos dous, por mí, estupendo. Moitas gracias, Silvia. Más allá de tus labios
Moitísimas gracias. Viñas da Veiga. Vivo cara ao Padornelo, frente á iglesia do Carmelo, na Praza das Galiñeiras, barrio Viñas da Veiga, da cidade de Mondoñedo. Este barrio tan galano, digo sin xurar en vano, como el non hai memoria, vivir aquí é unha gloria calquera día do ano. Festexamos o San Antón con toda a devoción, a esfoliada, fútbol e bolos, e se estamos algo tolos, anos que non parecen e son. Baila en Xebre Muiñeira a nosa xente lixeira, e alá, pola madrugada, séntese cantar a alborada que compuxo Pascual Veiga. Isto que parece un soño é para pasalo ben, que coño. Tomo café en cas da Toña, pois alí toda unha coña o día de San Antonio. Para faguer misa e festa, nai que mallar a testa. O gaiteiro non pode faltar e ven sempre para tocar de todas a mellor orquesta. Miramos o modo en medio para faguer que sin remedio, e caldo vento e xuguetes, suban feixes mil de foguetes que estalourarán no ceo. Lembramos a festa a diario, a data ben no calendario. Nova se reina fermosa e é cada ano reigosa o presidente honorario. Non xuro, non en vano, non quero ter engano. Remato e xa máis nada, hasta outra millorada e se Dios quer, hasta o ano. Non xogar. A ver, tomar algo máis ou estades aquí para regar? E non vades ir ao Benas Araújo? Se nos me llevan así. Porque vos fuchides compañeros, pero tú cantaste na súa orquesta. Señor, fomos moi amigos. Sí, unha excelente persoa. Señor. Eu creo que nos pasamos un pouco de Xa, demais. Eras generoso demais. porque era amigo dos nenos, dos maiores, dos e das picas. Tamén. Tamén que gustaban. Era un gran hombre. Isto que facedes, O que vai pasar ahora no Vitorio dentro dun rato? isto, eu creo que é o que máis me dixe. Sí. No. Eu alegrei-me moito cando, en fin, dixeron que facía unha homenaxe a Manolo Araújo, que todos se chamaban así, Manolo Araújo, Sí. que me alegrei moito. Pero Non me canso de darlle perdona que me gracias. están chamando. Sí. Ahora estás me chamando xusto cando non podo atender. Grazas. Ata logo. Xa te chamo, Inma. Non, chamo teu, non te preocupes. Chamo. Que me decías, Carvajal? Pois non máis que é unha cousa que tiña que ser. Que son homenaxes. Que recordas, Toño, alguna vivencia que vivirades con él, algo que, non sei, que vos que ainda gardedes no vosso corazón nos días. Bueno, eu vino un fatal unha vez, solo. En moitos anos, cando vemos juntos, solo. Fóramos tocar a Santa Ana de dormimos en Viveiro, e outro día pues, íbamos tocar a San Pantaleón que acabar na sala, un pueblo que está en el claro, había que 7 kilómetros andando. Andando. E dixo, Os instrumentos non. non, estamos en todo ali cargados, claro. E dixo, vai, nos pasa, te dixo, que nos va un coche dolorito, ai, non, un coche tan un valor. E para sacar os doloritos, pois, tiña amistad toda vez, e tal, tratou de buscar, e uns amigos, a gente que podía ir, atendamos de fixeron un poquinho de que se comentou. Eu que ir andando, como lá estas patas. Tempos aqueles historias, había que vivir. E despois, si pasou no Fada, foi a única vez que vimos, nunca máis. Bueno, e ti tamén recordas algo? Eu, tocando pouco. Pouco. Eu máis agora
Pero mira, creo que me tes comentado alguna vez unha anécdota da generosidade tan grande de Araujo, non? Dice que unha vez que o director da banda, don Eduardo, no, contáchemo hai uns anos, recordo. Non contei na hora, fai pouco. Recordamos ahora, por favor. Chegara don Eduardo Cosino, era que levaba o amigo, chamaba o amigo Cosino, que era o barco. O barco, Entón, chegara don Eduardo e dixo, para eso, e dixo, e algún problema. E dixo, don Eduardo, non encontro que me toque bom. Toque bom, por qué? A profesión da... Coa banda. É dicir, unha persoa coa calidade musical de Araujo, pianista, acordeonista, saxofonista... Aí está un novo tocando pelo bombo. Onde? No auditorio? Na exposición que vai haber no auditorio na entrada? A ver se irá chegar o cacharelo, porque eu teño que ir, vos tiredes comigo, homenaxe. O cacharelo, este é moi presentable. Quen quedou de vir por aquí tamén, sabes? José Manuel Manero, que foi moi amigo dele, de Luarca. José Manuel, sí. Pois quedou de vir por aí, non sei, dixo que había pasar a tomar unha cunca antes de... Ahora, que va, non? As carreteras que temos neste tempo... Que va a haber menos, non hai problema. José Manuel Manero, non sei si... Sí, hombre. ¡Hombre, Manelo! ¿Qué tal? Pasa, hombre. Aquí como en tu casa, ¿eh? ¿Coñeces a Carvajal? Un gran vocalista. Estuve muchas veces na Villa Blanca, pero... Fuiste allí. En San Timoteo, bueno... Menuda festa, San Timoteo. Son las dos más famosas de Asturias, San Timoteo y en Tineo, que es San Roque Tineo, eso es, bueno, la fiesta Son mundial. las dos más grandes de Asturias. Ahí nos cuadró cantar con los trovadores, satélites, Copacabana, el campo de Tineo, espantoso. ¿Cantaste allí tú? Bueno, sí. Yo tengo una orquesta que estuve, que un montañeduno, que era compañero de Manolo, muchos años. Y además ya hicimos 57 años, ¿eh? Eso no, la gente no lo aprecia. 57 anos desde cando? No, cumplimos antes de ayer. Ah, antes de 57, sí. Cantar de feitos un olmo. ¿Se te dio? Oh, esa mano, me cago. Nací en 34. Soy quinto 55. Oye, da gusto sentir esto. Sí, porque igual no llegamos nosotros a esa edad. ¿Cómo que no? Este mes pasado yo fui a 7 infiernos en Luarca. Sí. 7 infiernos. Yo lugar que estuve muchas, bueno, aún haciendo la carretera. Aquí veo un poco en el verano. Una vez, la orquesta de Puerto de siempre estamos en el río. Muy buena orquestina. Sí. Bueno, Luarca é maravillosa. Sabes, a primeira vez que estuve en Luarca, sabes que foi o que máis me chamou a atención? Pois eu estaba feito a ver o Padornelo con varias torretas, non? Para a televisión, para a telefonía, para non sei que. E en Luarca hai só unha, porque non teñen sitio para poñer máis. Entonces, claro, naquele acantilado que hai ali e tal, de subido, hai unha torreta. E ali amañanse para poñer os equipos de todas as televisións que hai, de todas as emisoras de radio, de todo. E Luarca é un sitio espectacular é Malelo. Malelo, haznos cantar algo aquí antes de ir ao homenaxe. Que sé, mira, había una... Ahí sí. Había una canción que el que estamos haciendo en un homenaje, el Luarca fue muy querido, Luarca. Y entonces estábamos en la sala de fiestas de Villa Blanca, llegaron ellos, que jugaban en Luarca ese día. No, fue porteiro do Luarca. Exactamente, y claro, conocíamoslo todos porque era muy ameno en los diálogos y todo. Entonces entra José Manuel
en un descanso de la orquesta Copacabana, dicen, oye, José Manuel, hay una canción que quiero aprenderla. Y salió de aquí de Barca. Y dije, contra, ¿qué canción es? Ese bolero que dice un bolero guapísimo. Quisiera yo saber. Quisiera yo saber. ¿Y tenlo en la cabeza? Sí, voy a recordarlo. Sí, cantaríanoslo para nós, que estamos aquí. Sí, Entonces una canción de Asturias, Patria Querida. Esta canción. ¿Sabes cómo era? ¿Por qué? Vale. Forma. No, la forma de ser de. La forma, sí, claro. Hombre generoso, bondador, Extrovertido. para los con todo. Muy bien nacido. Y luego pues lo quisieron mucho, porque tú, 12 años de portero defendiendo los colores. 12 años. 12 años, Entonces, él actuaba mucho en un casino que había aquí. Bueno, actuaba había los casinos y siempre, bueno, se abarcaba. Falas un pouco baixo, non te escoito casi. Algo ando teniendo. Pierde la voz este libro. No, que micro. Entonces, esa canción empezaba así. Quisiera saber las dudas que me atormentan. Y él, Zapagris, dice yo, sí, sígueme. Quisiera yo saber, muy ciertamente, tienes que cogerla, A qué? A qué falla? Pues no sé pianista. Pianista. Pues, mira, eu casi que danos igual que nos cantes aquí que nos cantes ali. Pero si quieres acercarte aquí un micro, que é mellor calidad. Aquel. Sí, sí, neste bar los micros están así. Porque este igual era yo que me importaba la voz. Echándote la culpa a ti. Non hai problema. José Manuel Moreno, moi boas tardes. Muchísimas gracias. He sido invitado a este homenaje, pero yo siempre digo, los homenajes tienen que ser en vida. Y en esta ocasión están haciendo homenajes a un hombre que falleció muy joven y que fue muy querido por todos. Hay homenajes que... Por ejemplo, yo cuando me casé, todo el mundo te abraza. Oye, te acompaño con el sentimiento. ¿Pero qué es? ¿Que me voy a morir yo? Dice, no, es que pasas a otra nueva vida. Y dije, yo déjalo, mira. Están casando y los corderos luego ya no se felices. Y así es la vida. Yo voy a procurar cantar dos canciones, a ver cómo me sale, porque estoy muy nervioso, Vamos a ver. Como el mar, como el azul, en fin, como el sol. Estrellas a la noche oler y oler los ojos de la española que yo amé. Yo fui feliz.
aquellos ojos de mi amor. Yo nunca vi, y en el arco iris su fulgor. Algo más que las estrellas al los ojos de más español que yo amé. Ojos de amor que nunca olvidaré. Gracias. Muchas gracias. Bueno, vamos a interpretar otra canción que yo la escuché y pienso que está cantada por todos los cantantes del mundo mundial. Y es una canción muy pegadiza que, como dice, tenemos el mejor pianista de todo. Hoy he vuelto a pasar por aquel camino verde que el recuerdo tiene con mi triste soledad. Hoy he vuelto a rezar a la puerta de la ermita y pedí a mi virgencita que yo la vuelva a encontrar. En el camino verde que va a la ermita, desde que tú te fuiste, de pena las margaritas, la fuente se ha secado, las azucenas están marchitas. En el camino verde que va a la ermita, hoy he vuelto a pasar por aquel camino verde que en el recuerdo se pierde con mi triste soledad. Hoy he vuelto a grabar nuestros nombres en la encina y he subido a la colina y ahí me puse a llorar. En el camino verde que va a la ermita, desde que tú te fuiste, yo las margaritas, la fuente se ha secado, las azucenas están marchitas. En el camino verde que va a la ermita. Camino verde
Muchas gracias. Nada, pois vémonos dentro dun rato na homenaxe de Araujo, vale? Venga, hasta ahora. Veña, Marelo, que vaya ben. Bueno, pois non dá chega a cuestión, non dá vido, e a min están esperando para ir. Por que teléfono? A ver, non anda con teléfono. Hola. Don Nicolás. Don Nicolás. Vosotros sabedes que, bueno, todo el mundo coñece a Sito Selles, ¿no? Pero ninguén... Lo digo usted. Sí, bastante máis famoso cos axentes porque actuou tamén en outros moitos grupos, porque é de Sillobre, porque é unha persona excepcional e porque é un gran amigo dos seus amigos, ¿no? Pero sabías que se chamaba Nicolás? Nicolás... Yo siempre cito. Nicolásito, Sito Selles. Un home que ademais, bueno, pois fixo televisión, está facendo radio, está participando no programa de Kiko Novoa nas mañás da Radio Galega, eu escoitei no outro día. É un roqueiro empedernido. Comparar con Araujo. Pois sí, un home tamén de moitísima valía, non? Digo que últimamente, mirade como está deixando melena, porque se convertiu en roqueiro. Outro día todo con Resentidos en Ourense. É verdade, no teatro principal. É unha experiencia moi chula, moi bonita. Eu non sei o que quería, non cantarse de... Dixo, un montón de sempre. Eu sempre, para o sol e carallo, non canto. E que non outro tema. E que tema cantaste? Cantei un tema de Reisa que se chama Tumbao. Mulata, é para ti, mulata. Pois un tema máis así, tal, a canción. Pero así non me ve. E agora vou comer eso, ya... O día das letras galegas a Vinarón. O día das letras galegas a Vinarón. Nació en Reisa, toda a banda, SES, e, por suposto, o mestre de mestres, o cantante de cantantes en Galicia, o home que foi capaz de mirarlle aos ollos á mesma altura a Pucho Boedo, que aí non é nada. Eso de... non sei. Non se diría aos ollos, pero bueno, vou a narrar un gran admirador de Pucho Boedo, porque a veces as clases de a voz nace nas súas condicións naturais e a calidad de interpretación del Pucho era tremenda, é dicir, ese fraseo, esa voz bonita e redonda. Onde estuvimos escutando un tema do ano 61 que se chamaba Caravana de Sudán, e ves esa voz tan redonda, tan bonita, O máximo. Pero ti non te quedas atrás, o teo, sobre todo, cantando boleros, porque estás a punto de publicar, de sacar ao mercado un novo disco, non? Básicamente... Os meses de maio, se desperes, de terei un disco e teño unha canción dun gran amigo tamén. Un gran amigo teu, pode ser de Arcadio Mon, un tango, o primeiro tango galego, escrito en galego na nosa lingua, como debe ser. Outro día puxen a Antón, a primeira vez que escoito un tango en galego, non sabes? Pois sí, mira, as conexións de Mondoñedo, de Galicia con Argentina, pois sobra decidas, non? Pero mira, últimamente estamos descubrindo tantas cousas, e unha delas, eu outro día remesendo, buscando datos sobre o cine Mondoñedo, sobre Victoriano López García, atopeime con que unha das principais artistas de cine de mediados do século pasado de Argentina era filla dunha muller de Mondoñedo, filla dos Ferreadas. Tuli Moreno, efectivamente. É como non vou recordar que nos 1980, que en Mondoñedo estaba o tío, Paco de Ferreales. Ele decía, que guapa é. Era Suriña, carnal. Que era
Era a película titulada Dios se lo pague. Efectivamente, Dios se lo pague. Pois mira, desde Tuli Moreno, desde María Rey, unha das mellores actrices de Portugal do século XIX, que foi principal actriz no Teatro María II, que, por certo, dixeron que iban a ver en Montañedo o día 2 abrir un acto dedicado a ela, non? Creo que hacía, bueno, sobre todo, bueno, pois é o día, non, que vai haber un homenaxe, que imagino que o que ves, de Manolo Araujo, un home extraordinario. Bueno, eu non cheguei a coñecelo, pero falei con músicos xa maiores de Coruña que tiñan tríos no Brao, no Quiosco Alfonso, no Servicio de Núñez, diario sempre tiñan unha orquestra. Bueno, pues, cando este home iba, sobre todo co trío, tiñan gran éxito, e todo o mundo coñecía. 55 estaba facendo a mí. Pero era un home que tiña moito nome. Sonaba moi Eu creo que como aquí tem un Galicia, a voz de Pancho, que morreu unha Argentina, me parece, que era do Remedio, aquela voz, bueno, era todo. Antes que me esqueta, vir o Xan Montañedo, ten unha gran alegría. Como era un sitio que se chama Aspe, e a sorpresa máis grande é que ao final da comida regalou unha foto de Pucho con 2 personas máis que deben de ser de aquí no ano 56, que é máis ou menos, non? Así que estou moi agradecido porque iso é un detallado. Iso é un detalle. Ten moitísimo material gráfico, moitísima fotografía. Ten que ver o outro día, a ver se